cando Arturo escapou da casa. Unha adaptación do conto de Xoán Farias. O avó de Arturo non viaxara moito, pero sobraba-lle imaginación. Debido a todas as historias que contaba, Arturo despertou aquela mañá querendo ser grande como un golfiño para ver o mundo. Papá, cando medre serei tan grande como un golfiño. Arturo, non te fagas ilusións. Nunca me dirás máis un palmo. A súa nai, que na última primavera tivera 107 días, díxolle: Mira, Arturo, nunca vas ser moi grande, pero tes unhas cores moi brillantes e unha cola moi pavera. A Arturo non lle facía moita gracia o que lle dixían os seus pais e foi a gozarse un pouco enfadado ao bosque de corais. Ali vivía o seu amigo Diego, que era pequeno, un pouco feo e ademais órfeo. Mira, Arturo, para ver lonxe non hai que ser grande, hai que ser parvo. Aquí tes a túa nai, que se estás maliño, oídate, se tes fame, dache de comer, e se non podes dormir, axiolate cunha canción de berce. Arturo seguiu o seu camiño e atopouse cun indiano que viaxara a moitos lugares afastados. Contame, Indiano, como foi que che deu por regresar? Ai, Arturinho, pasaba ben. O que pasa é que botaba de menos todo isto. Logo atopouse cun vagabundo e contoulle os seus plans. Sabes, vagabundo, estou pensando que vou marchar de casa para ver o mundo. Pois terás que levar unha boa mochila e meter nela, ademais de cousa útis, un pouco de medo que che faga ser prudente. E non te esquedas do refrán que di: o peixe grande come ao peixe pequeno. Pero sobre todo nunca saques a cabeza fora da auga, non vai a ser que remate nun acuario. Un acuario? Que é un acuario? Arturo estaba un pouco decepcionado. Esperaba que alguén o animase a irse de casa, que lle dixera a baite correndo que o mundo é fantástico. A que esperas? Dentro das sellosas atopou un peixe deses que collen dias na cursa dun berbereso e pensou: Sen dúbida, son un peixe grande. Pero un minuto despois que usouse cun tipo enorme coa boca aberta, dúas fileiras de dentes e cara de fame, e pensou: Agora mesmo debería estar na miña casa, pretiño da miña nai. Buscando onde acostarse, entrou na cova do seu amigo o ermitán, que era moi sabio. Hola, ermitán, estou cheo de dúbidas. Eu son un peixe grande ou un peixe cativo? Pois iso depende, Arturo, iso depende. Parece que todos só pensan en liarme. Xa está ben! Sen pensar, meteuse nunha multitude de peixes que nadaban cara a un lado e cara a outro. Ei, onde eres con tanta presa? Pero empullando e afastaron dun empullón. Así que Arturo, cansou, decidiu deixalo para outro día. Volveu para casa e atopou aos 106 irmáns xogando a ver quen corría máis.
puxose a xogar con eles e pasou no bárbaro. A ver, pata, ben pata. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Esa noite o avó dormiu aos seus 107 netos cunha historia de cando era novo e traballaba nun circo. Esa noite soñou que tiña un nariz de goma e daba voltas montado nun carrusel nas costas dun cabaliño de mar. Ao día seguinte, Papá, sabes cando Medre vou ser un peixe payaso? Vale, Arturo, está ben, pero antes terás que facer a túa cama.